Canto custa gozar non anda de ter en Fisterra? Canto custa o aire que respira nun bosque, frondoso bosque galego, cheo de carvalho? Ninguén sabría responder a esas preguntas, e con todo, estaríamos dispostos a pagar quizá unha gran suma de dinero por capturar todas estas maravillosas realidades da nosa natureza. Pero, como reza o refrán, só o necio confunde valor con precio. Hoxe, máis que nunca, e tendo en conta os tempos que corren, comprometémonos a cuidar o noso medio ambiente. Non podemos seguir ollando de brazos cruzados catástrofes como a do Amazonas que están acabando co pulmón do noso planeta. Sabemos que baixo estas catástrofes hai espurios intereses económicos, pero o patrimonio ambiental de todos non se pode comercializar. Nós hoxe estamos en loita. E un castiñeiro resurdiu. Pagamos de coñecer o noso monte sexa unha experiencia única. Sabemos os nosos rutas de senderismo, poñamos mapas informativos ao principio e ao final dos carreiros, coloquemos papeleiras e bancos para que percorrer estes camiños sexa máis agradable. E un freixo resurdiu. O monte galego está sendo explotado por están abusando de esta producción artificial Galicia lanza compra! E un carballo resurdiu. E unha piñeira resurdiu. Animábamos tamén a que reciclemos por ser a dos moi importante. 1. Apoyaremos a energía. 2. Lucharemos contra o cambio climático. 3. Usaremos menos materias primas trabajando en un impacto medioambiental. Queremos unha reciclaxe limpa, onde o lixo se reutilice e non se queime como aconteceu en Sogama. Ademais, consideramos que tamén é importante usar produtos reutilizables de bolsas de papel e tela. Reciclemos para o ben de todos. E unha abeleira resurdiu. Denunciamos que moitas das nosas augas se atopan en perigo por a contaminación que producen algunhas empresas. Por este motivo, estamos obrigando a comprar auga embotellada ao non poder beber a nosa. Ademais, é importante facer o uso correcto do auga e usos plásticos. Queremos os nosos ríos e fontes limpios. E unha fibra resurdiu. Ainda que estamos a favor das energías renovables, non queremos que quede por para a súa aplicación. Porén, que nos moitos lugares de gran valor natural queren os eólicos para facer energía. Si as enerxías renovables, pero non a conta dos árboles. E unha falla resurdiu. Estamos a ver
máis